A expansión do coronavirus en Galicia marca a axenda política da Xunta. Tras o Consello celebrado esta mañá, o presidente autonómico abría a porta a suspender as eleccións convocadas para o 5 de abril. Segundo Alberto Núñez Feijóo, a cita é actualmente algo secundario, que só se celebrará se os galegos poden votar con garantías. Así as cousas, se o Goberno Central o que tomará a decisión definitiva. Mentre o Executivo galego anunciou esta mañá un paquete de medidas. Seguimos a traballar en todas as frontes para, en primer lugar, minimizar o seu impacto. E seguimos creendo que hai que actuar canto antes. Entre elas destaca a decisión de pechar os colexios para prevenir contagios. As clases suspenderanse durante 14 días nos centros públicos e privados, tamén as actividades extraescolares. No ámbito da educación tomamos a decisión de suspender todas as actividades lectivas e extraescolares en todos os niveles educativos para os próximos 14 días. Por tanto, suspendemos as clases, si é posible, a partir de mañá, aínda que mañá permanecerán abertos os colexios, pero si é posible, os pais e as nais, a partir de mañá, que non leven os seus nenos, as súas nenas, os seus fillos. Nos centros sanitarios, a asistencia limitouse a un acompañante por paciente e non se permitirán as visitas de persoas que teñan síntomas respiratorios ou febre. Ademais, decidiuse o peche de outros espazos públicos. No ámbito dos maiores, tomamos a decisión de pechar todos os centros comunitarios a partir de mañá. Na función pública, aprobamos un protocolo que estamos perfilando de actuación para os empregados públicos da Xunta, que recolle outros aspectos, entre outros aspectos, a promoción, a medida que sexa posible, do teletraballo, da flexibilidade horaria e da reorganización, no seu caso, de que fora necesario, de quendas. O paquete de medidas inclúe limitacións para os actos públicos. Nos celebrados en espazos ao aire libre, limitarase o aforo a 500 persoas e en espazos pechados, a regra xeral, será limitar a asistencia a 50. Se o local é máis grande, limitarase un terzo do aforo. As medidas tomadas dende a Xunta de Galicia xa foron replicadas por moitos concellos arousáns, que anunciaron o peche das súas instalacións deportivas e dos edificios públicos.